Eu empecé a facer o Camiño de Santiago no ano 1999. Non sabíamos o que íbamos a encontrar polo camiño, porque esta ruta ainda naide había feito nunca. E despois de moitos dolores, moitos escozores, moitas ampollas, chegamos a Santiago. Eu pensei que non iba a volver a facer o Camiño de Santiago. E bueno, van 21 anos, me parece que son 21 anos, que invariablemente ao terminar a vendima, collo a mochila en camiño hacia Santiago. O imán de Compostela é algo que atrae, pero cunha forza increíble. Este libro, As voces do camiño, é un pequeno traballo fruto dunha convalecencia circunstancial por unha pequena urticaria que me pegou. Cando fun ao médico por esta enfermedade circunstancial, díceme, vou xa dar estas pastillas, pero digo xa sinceramente que non probes gota de alcohol. Nin a mañá, nin a tarde, nin na comida, pero nin cerveza, nin viño, nin outro, bueno, alcoholes superiores a ningún, desde logo. Entonces, pois, como máis ou menos tiña que pasar un pequeno cautiverio, unha pequena enclaustración, pois eu aproveitei a miña estancia na casa para recordar todo o que había pasado no Camiño de Santiago. Recuperei fotografías que habíamos feito no camiño e este é o resultado. Tuve un gran amigo que me fixo a portada, un dibujo precioso, que pon a Iglesia de Fontei e a Catedral de Santiago. E no medio, unha ponte. Hai unha poesía a que termina o libro que se chama A Ponte do Silencio. Esta ponte que une as dúas iglesias de Fontei e de Santiago son as que están reflejadas no libro. Bueno, o tema das pinturas que están na casa esa de abaixo, pois é o resultado de que o camiño de Santiago métese nun e tens que expresalo de alguma forma. Dado que contamos na rúa con un pintor extraordinario, e, bueno, pois, o resultado está á vista, hai unhas pinturas preciosas, pois eu falei con el, dixen, isto hai que melloralo. Hai que melloralo e darlle un estímulo no que a xente, pois, non sei, se identifique co Camiño de Santiago, aprenda a querelo, aprenda a divulgalo, e seamos todos, inda que non sea camiñando, un pouco peregrinos en este mundo que nos tocou vivir. Quixera ler a poesía ca que finaliza este libro, precisamente, As voces do camiño. Titúlase A ponte do silencio. E dice así: quixemos facer unha ponte de Fontei hasta Santiago. Quería viaxar a Virxen como fixera xa hai ben anos, pois temos en Fontei a Señora que che dera tanto ánimo. É moi branca toda ela, ben o sabes, señor Santiago. Que ponte tan bonita e todos nela andando, buscando a estreliña do apóstolo elí enterrado. Que camiño tan ledo, silencio paso a paso, podendo interrumpilo solo o cantar de algún paxaro. Silencio do camiño, en silencio camiñando, solo fala o vento que nos trae o gran recado. Imán de Compostela que atraes a nobres e vasalos, xentes de toda Europa que por báculo teñen o Santo Iago. Quixemos facer unha ponte de Fontei a Compostela e abrazar a sedente imaxen do amigo do dono da terra. Thank you.